Un home de 49 anos e o seu fillo de 21 foron atopados mortos esta mañá no interior da súa vivenda en Mugardos. A alerta derona uns familiares ao non ter noticias deles dende o día de Noiteboa. Ao accederen á casa, os axentes descubriron sinais dun posible incendio. Os falecidos estaban nunha das habitacións. Hai unha investigación aberta para aclarar as circunstancias do sucedido. Será a autopsia que determine a causa da morte. Non se desbota que fose por inhalación de gases derivados da combustión. Él estaba separado, vivía aquí con su hermana, pero seguro que vino aquí ahora a pasar las navidades con él, me imagino. Es una pena. No sé lo que pasó, no tengo ni idea. Parece que todo aconteceu na zona dun sofá. Os gases dese incendio foron por toda a vivenda e foi un pouco o que provocou o tráxico desenlace. Boa tarde, nuns minutos iremos en directo a Mugardos na busca da última hora e tamén iremos a Mourente, en Pontevedra, onde atoparon un home de 57 anos calcinado na súa casa. Foi un familiar que andeu con el despois de que os veciños lle dixeran que había unha fiestra queimada. As primeiras investigacións apuntan a que faleceu electrocutado. E xa por outro lado, hoxe no Galicia Noticias tamén lles falaremos deste vídeo no que vemos dúas ladroas nunha vivenda de Lugo que desisten ao veren que as están gravando cunha cámara de vixilancia. As dúas mozas forman parte dunha banda itinerante e investígase se cometeron máis roubos en Noiteboa. A palabra é preocupación. Moi preocupados están os veciños porque, claro, son situacións moi desagradables, moi lamentables. Estar ahora con esta preocupación, ademais nestas datas tan sinaladas, e, bueno, é o que estamos tentando, pois, recabar toda a información posible por parte da policía e todo para tentar, pois, protexernos o máis posible. Xa ven que os ladróns gustalles moito aproveitar a Noiteboa para dar golpes, esta non foi diferente. En Boiro, un descoñecido accedeu a un restaurante do centro da vila reventando o vidro da porta cun ferro. Deste roubo tamén temos grabación. Nela vemos con claridade como o ladrón corre cara á entrada para coarse a través da porta que reventou. Levou 300 euros da caixa registradora. Malia contaren coas imaxes, a máscara e as luvas que levaba o individuo dificultan identificalo. Con todo, os empregados do restaurante sospeitan de dous homes que adoptaron unha actitude sospeitosa no local horas antes do asalto. Miramos as cámaras durante todo o día e aí a persona esa que entrou, os tenis parece que son de dous que estiveron aquí antes, tipo incomodando a camarera e preguntando moito, mirando para dentro. A camarera se veu así que un medo e incluso escondeu o diñeiro que tiña un pouco aí debaixo dunhas barras de pan. E se viven en Ferrol e aparcan o coche na rúa ollo porque hai alguén que se dedica a danar os vehículos. Varios turismos apareceron así, con bloques de formigón en riba e completamente estragados. Os condutores xa presentaron denuncia e a policía anda na busca dos responsables. El mío fue el que peor estaba realmente, porque el mío fue el que lo tiraron desde el puente, ya no solo cayó en el cristal como tal, sino que también cayó en el techo. Que non sei que gracia lle fai cargar bloques de hormigón nun coche e tiralos a distintas localidades de aquí, porque Serante está en Ferrol, está en Narón. Ben, pois comezamos en Mugardos, onde esta mañá a Garda Civil atopou un pai e mailo seu fillo mortos no interior dunha vivenda. Alejandro, contanos, sabes algo? Que é o que pasou? Pois o que sabemos ata o momento, Alberto, é que o achado dos dous corpos destas dúas persoas de 21 e 49 anos foi a raíz da alerta que deu unha familiar que non sabía nada deles dende o pasado 24 de decembro. Cando accederon os servizos de emerxencia ao interior do inmoble, atoparon signos claros dun incendio e atoparon os dous corpos no interior dun cuarto. Agora estáse a investigar cal puido ser a causa deste incendio e a causa da morte estará determinada pola autopsia, pero todo parece indicar que foi por inhalación de fume despois dun incendio que comezaría nun sofá. Ata aquí desplazáronse os servizos de emerxencia, o GES de Mugardos, os bombeiros e tamén a policía local. Unha localidade que hoxe está conmocionada por este suceso en a que se decretaron 3 días de loito oficial. Joder, 21 anos, Dios mío, tío. A reacción deste familiar resume o sentir dos veciños de Mugardos ante a traxedia coñecida esta mañá. O Concello decretou 3 días de loito oficial. Estamos abatidos, ha sido un suceso que nos ha conmocionado, un padre y un hijo con una edad muy joven
que nos han dejado, un incendio fatídico que solo se incendió por dentro, por fuera aparentemente no hay señales de humo ni señales de nada. Es una pena, no sé cómo pudo pasar. Él estaba separado, vivía aquí con su hermana, pero seguro que vino aquí ahora a pasar las navidades con él, me imagino. Os corpos das vítimas, un pai e un fillo de 49 e 21 anos, foron localizados nun dos cuartos da vivenda, escenario dun incendio que se iniciou na sala e se apagou só. Parece que todo aconteceu na zona dun sofá. Os gases dese incendio foron por toda a vivenda e foi un pouco que provocou o tráxico desenlace. Pola cantidad de gases que houve nunha entrada de aire fresco, xa estaba autoextinguido. No es un fallo eléctrico, por lo menos es lo que parece al principio, y pudo ser ocasionado por cualquier detonante que inició una ignición de fuego que se propagó de forma muy rápida. Segundo o alcalde, ese detonante puido ser unha cabicha mal apagada. Con todo, o caso está xudicializado para intentar esclarecer os feitos a través dunha investigación. E traxedia tamén na parroquia de Mourente, en Pontevedra. Atoparon un home de 57 anos morto no interior da súa vivenda. María Calvo, que sabemos deste suceso? Pois o que sabemos ata agora é que a Policía Nacional xa abriu unha investigación para tratar de esclarecer as causas deste suceso e, de feito, ata hai apenas uns minutos estivo aquí traballando no interior da vivenda un equipo da Policía Científica. Pero os primeiros indicios, a falta de que rematen con esas pescudas, apuntan a que puido tratarse dunha morte accidental. Os veciños, ao parecer, xa viron no día de onte como saía desta vivenda que están vendo agora mesmo en directo no lugar da Condesa, na parroquia de Mourente, como unha especie de chispazo, pero non lle deron máis importancia. Esta mañá, cando un familiar veu visitar a este home de 57 anos que vivía só, percatouse de que unha das fiestras estaba queimada e no interior xa atopou o cadáver do home calcinado. Ao parecer, puido sufrir unha descarga eléctrica, pero como dicimos, a Policía Nacional xa abriu unha investigación para confirmar estos feitos e tratar de esclarecer as causas deste terrible suceso. Grazas, María. Imos con outro tema de portada. Dúas ladroas desistiron dun roubo nun piso do centro de Lugo ao ver que unha cámara de vixilancia as estaba gravando. Crían que non había ninguén na vivenda porque coincidiu que o propietario estaba na ducha. As dúas mozas foron parte dunha banda itinerante e investigase se cometeron máis roubos en Noiteboa. A cámara de vixilancia no interior dun piso frustrou este roubo nas horas previas a Noiteboa, no centro de Lugo. Vese como dúas mulleres entran na vivenda situada na rúa San Marcos e marchan ao comprobar que as estaban gravando. Son mulleres novas, ben vestidas, é dicir, o que pretenden é claramente non levantar ningunha sospeita por parte dos veciños e da xente, entón pois ese é o modus operandi. Son persoas que non chaman atención para nada, e o que pretenden é realmente consígueno. Chaman aos pisos para comprobar se están baleiros. Non contaban cun veciño que non contestou porque estaba na ducha. Non se percatou de nada ata que a súa muller o chamou tras recibir a comunicación da empresa de seguridade. Se aínda non hai ninguén na casa, pois, bueno, roubarán o que poidan, pero non pasará nada. Pero con xente xa dentro, o tema xa cambia moito. As dúas mozas forman parte dunha banda itinerante que puido cometer máis roubos en Noiteboa utilizando o método do esbarón. Un deles na Rúa do Miño, donde levaron cartos en efectivo e xoias. Actúan sempre con o mesmo modus operandi, pois van unhas persoas de avanzadilla, tocan aos timbres, miran se hai xente ou non nas vivendas, e cando non lles abren, pois tentan entrar. Creo que son xente profesional que leva cartos e xoias, sobre todo, e, bueno, o peor é a preocupación de que nos poidan entrar nos nosos domicilios, lóxicamente. Tras estes roubos está un grupo organizado da mesma orixe que o que desvalixou varios pisos na zona do Parque Rosalía de Castro. Tamén na Noiteboa houbo actividade delituosa en Boiro, concretamente no centro da vila, onde un restaurante sufriu un asalto contra as 11 da noite. O ladrón accedeu ao local reventando o vidro da porta cun ferro, vano ver nun vídeo. Levou consigo os 300 euros da caixa registradora. A volta ao traballo tralo Nadal distou moito do previsto para o persoal deste restaurante de Boiro. Situado no número 73 da Avenida da Constitución, os traballadores do negocio recollen hoxe os danos causados ao local durante un roubo con forza o día de Noiteboa. Ocorreu contra as 11 da noite, cando o único asaltante, un home enmascarado, forzou enreixado e estragou o vidro da porta cun ferro para acceder ao establecemento. Nos chama unha veciña aquí que escoitou o ruido, baixou abaixo e xa veu aberta a reja e os desperfectos aquí dentro.
Entón, nos viñemos, chamamos unha patrulla, a patrulla veu, ese día non había, os municipales non traballan de noite, e, bueno, entramos adentro e percatámonos con todo isto. Antes de fuxir da escena, o delincuente subtraeu a caixa registradora do negocio, que no momento do roubo contiña uns 300 euros. Deixou atrás os cartos da venda de lotaría, das máquinas comecartos e do tarro das propinas, no que había máis de 500. A pesar de que as cámaras do local captaron o momento do roubo, a máscara e as luvas que portaba o individuo dificultan o descubrimento da súa identidade. Con todo, os empregados do restaurante sospeitan de 2 homes que adoptaron unha actitude sospeitosa no local horas antes do asalto. Miramos as cámaras durante todo o día e aí a persona esa que entrou, os tenis parece que son de 2 que estuveron aquí antes, tipo incomodando a camarera e preguntando moito, mirando para dentro. A camarera se veu así con medo e incluso escondeu o diñeiro que tiña un pouco aí debaixo dunhas barras de pan. Coa denuncia xa presentada, a investigación continúa en curso. Polo momento, a policía traballa coas imaxes aportadas polo restaurante para tratar de dar co autor do roubo. Seguimos con máis asuntos. Dende hoxe está prohibido circular por varias rúas do centro de Ourense, malia que hai sinais de que informan desta nova situación. Esta mañá eran moitos os condutores despistados que continuaban accedendo a elas e que poden enfrontarse a algunha multa. Tamén hoxe entra en vigor a zona de baixas emisións no centro da cidade. Malia que hoxe entraba en vigor a penalización de varias rúas no centro de Ourense, a circulación de vehículos por elas foi a habitual por desinformación, por descoñecemento ou por confusión entre os condutores. Porque yo me enteré por el peluquero que se lo dijeron, pero no tenía ni idea. Non bicho sinal ni nada? No, para nada, en ningún momento. Aquí todos os coches pasan como un día cualquera, non hai ninguna novedad. Pasan coches todos seguido. E é que polo costume de circular habitualmente por estas rúas, a maioría dos condutores non se percataron do sinal que establece a prohibición. Eu non o vin, eu só sei que subín no autobús na línea 6, que vai a Residencia, e depois vin tamén o 5 que vai a Ceboliño, están facendo o mesmo itinerario, e vexo que os coches particulares tamén siguen facendo o mesmo. Non sei cando empezará a exercer o tema, non o sei. Siguen pasando coches, e non se van dar de cuenta, e dice que multan a partir de hoy, a veremos se é verdade, non o sei. Circular por estas rúas considérase desde hoxe unha infracción e ten unha sanción de 200 euros. Por iso, e para que os condutores sexan máis conscientes da prohibición, os técnicos do Concello estudaban esta mañá a instalación de novos sinais de prohibición máis visibles. Un home resultou ferido nun atropelo na parroquia de Boente, no Concello de Arzúa. A vítima cruzaba por un paso de peóns cando unha furgoneta o levou por diante. O accidente ocorreu pouco antes das 8 da mañá na estrada nacional que une Lugo e Santiago, á altura de Boente, en Arzúa. Un home cruzaba este paso de peóns cando atropelou unha furgoneta. O golpe sentiuse nas vivendas próximas. Estábamos na cama, oímos un golpe, levantámonos e vimos que estaba o señor aí tumbado. E claro, pois baixamos e estaba a señora que lle dou o golpe. O primeiro que fixeron foi chamar a ambulancia e logo foron buscar a muller do home atropelado. Cando cheguei aí xa estaba no chao, xa. Pero el di que aquí, o golpe aquí no ombreiro é un pouco na cabeza. Segundo asegurou a condutora da furgoneta, no momento do impacto non se decatou de que atropelara o home. A chica díxonos que ela que notou o golpe, chegou aí arriba e dou a volta para ver que pasaba, porque ela non se dou nin cuenta de que lle dera ao señor. Os veciños creen que o problema é a falta de visibilidade que hai de noite no paso de peóns. A iluminación aí pois é moi escasa. Si aí sumamos a que a veces as velocidades tamén son un pouquiño máis fortes, pois é unha zona peligrosa. E por iso piden que se tomen medidas. Polo menos un pouco máis de alumbrado aí no paso de peatóns, que non hai nada, non se ve nada. Agora agardan que o seu veciño se recupere a xiña das lesións. A ambulancia levouno para que recibise asistencia sanitaria. Buscan o responsable de provocar danos en varios coches en Narón e tamén en Ferrol, e hai que ver de que maneira, nin máis nin menos que lanzándolles bloques de formigón. Van ver a imaxe, pero xa se poden facer unha idea da estampa. Tiran a pedra e esconden a man. El mío fue el que peor estaba realmente, porque el mío fue el que lo tiraron desde el puente, ya no solo cayó en el cristal como tal, sino que también cayó en el techo. Cando baixei a segunda planta,
O meu estaba no sitio do Toyota e enfrente había un 206 color así violeta cun bloque de hormigón clavado no limpio parabrisas, na luna de diante. Dous na mesma noite en Narón, non moi lonxe un do outro, e días despois un terceiro en Ferrol, na zona de Serantes, todos seguindo un mesmo patrón. O ladrillo pesa, pero onde o lanzas? Desde ali? Pero iso é de noite. Desde aquí lle tiraron hormigón. Eran os hormigóns que tes das vallas das obras, que clavas a valla, me imagino que collerían de algunha obra ou de algo, cargarían no maleteiro e irían facendo a gracia por aí. Unha broma con pouca graza e que costa cartos. Lo único que me cubre es lo que es el cristal, pero lo que es el techo eso lo tengo que pagar yo de mi bolsillo y ya me dijeron que no es barato. Un ataque intencionado e o azar. De feito, o coche de Paolo estaba ali por casualidade, por facerlle un favor a un amigo. Estaba de paso e, claro, tocoulle a él porque estaba coidando o meu can e tocoulle. Por ejemplo, el primer coche, que era un coche de alquiler, si no me equivoco, que fue el que estaba cerca de donde estaba yo, fue en un aparcamiento que tenía muchos más coches, me refiero, fue al azar. Piden colaboración cidadá para dar corresponsable ou corresponsables. O sector das discotecas calcula que a próxima semana vanse celebrar ata 250 festas de fin de ano ilegais en Galicia. Os empresarios reclaman que os concellos actúen para impedir unhas reunións que poden chegar a ser peligrosas. Que nada estrague a festa. Os empresarios din que as celebracións ilegais van a menos, pero este fin de ano esperan ata 250 en Galicia. Después del COVID, pues hubo un desenfreno total porque la gente pues tenía alegría, quería recuperar el tiempo perdido, el no poder salir con limitaciones ahí durante 2 años, por lo menos hubo limitaciones muy drásticas, se cancelaron. Entonces, después hubo pues una avalancha de fiestas ilegales, hubo ahí y afortunadamente ese efecto entiendo que ya se ha disipado. A maioría das queixas son por locais que non cumpren todas as condicións. Logo pode haber sustos, como aquela avalancha en Lugo. Pero tamén se denuncian festas completamente ilegais. En Baixos, por exemplo. A sorpresa é que hoxe non atopamos quen vaya a ningunha. Non, este ano non íbamos a ir, eu creo que ninguna das dúas. Non, este ano quedamos na casa a cena coa familia. Non, eu xa non facía antes, pero agora xa... Eu non merco entrada para ningún lado. Yo en casa, tranquila con la familia. Eu non sei, estarei un pouco na casa e probablemente baixarei ao centro a colexiata. Coa miña familia xogamos a xogos de mesa, que nos encanta. Tomamos as uvas, seguimos xogando a xogos de mesa. Hai moitísima xente, gastanse bastantes cartos solo ese día. Os prezos varían moito, dende 30 € por unha noite de copas a 400 con cea, uvas e barra libre nun restaurante de alto nivel. Cando aínda estamos na nube da festa de premios que repartiu a Lotería de Nadal, chega unha nova oportunidade co sorteo do Neno do 2026, unha cita que cada vez ten máis adeptos que queren seguir crendo na sorte. Buscando a eterna chegada da sorte, cando aínda non marchou o soño do Nadal, a próxima oportunidade está marcada, o día 6 de Reis de 2026. Galegos e galegas gastarán unha media de 20 € no sorteo do Neno. Un encargo da miña filla. De que che encargou? Que acabaran 5. Escogí este, no venía con ninguno predeterminado, pero bueno, es el año de nacimiento de mi mujer. En Reyes siempre se mantiene un poquito la ilusión para seguir. Y ahora me toca la del niño y después pues descanso un tiempito y después pues vuelvo otra vez. Si recupero algo, encantada. Rei morto, reposto, entón vamos a intentar ahora no sorteo do Neno, a ver se a sorte nos é máis fiel. Quizáis porque comezar un novo ano renova a fe na sorte, o sorteo do Neno cobra cada vez maior popularidade. Olga ten un número que lle pediu a nai, por qué? Porque me lo ha pedido mi madre. Venimos desde Barcelona y le he preguntado y ella me ha dicho uno que acabe en 5. Fixémonos de acordo porque ten o 75, 2, 74. Pois, o 75 nacín eu, que mañán cumplo 50 anos, o noso amigo cumple o seu día 30, e dixemos, pois o 75, e despois o meu home naceu o 74. Seguro que moitos xa están buscando o seu número favorito, ese que garda a súa propia historia, motivación ou capricho, e que a sorte chegue por fin o Día de Reis.
A doxe está sendo unha xornada bastante xélida, con temperaturas baixo cero nas últimas horas en varios puntos do país. Nevou a 500 metros de altitude, por exemplo, nos concellos de Covelo ou da Cañiza, ao sur da provincia de Pontevedra. Unha estampa branca, aí a ven, que algúns aproveitaron para gozar. Fíxense, a provincia de Lugo consolídase como punto turístico. No que vai de ano rexistrou máis de 1.800 viaxeiros. Sí, 800.000, disculpen. É a que máis medra en Galicia, segundo o Instituto Nacional de Estatística, cunha suba de case o 3% respecto ao ano pasado. Razóns para visitar Lugo non faltan. En pleno Nadal, xuntarse coa familia é o típico, pero ao longo de todo o ano, os viaxeiros que visitaron a provincia incrementáronse por encima da media de Galicia. E que como satisfai moito as persoas que ven, a xente gusta a cidade, entón propágase tanto a nivel virtual como a nivel real, digamos. Persoas recomendan ya a amigos, a familiares, nas redes comparten fotos, vídeos. Sempre creo que Lugo, con todo este mundo novo das novas tecnoloxías, veulle moi ben para darse a coñecer ao mundo. Os atractivos que teñen agora mismo máis publicidade que antes, pois por exemplo a Ribeira Sacra, a Praia das Catedrais, son lugares puntuais, a Muralla de Lugo, evidentemente, son lugares puntuais que reciben máis publicidade e por iso pois atraiga máis xente, lóxicamente. Se preguntamos na rúa, atractivos non lle faltan á provincia. O tema da muralla e demais tamén atrae turismo. El casco histórico, mucho. Es muy bonito. Los caños do Sil, tamén. Para mí é o máis bonito de Galicia. Venimos todos los años y se nota, de los últimos 3-4 años, se nota mucho que está lleno de gente. Ata novembro foron 830.000 os viaxeiros que se achegaron a Lugo. Lugo sempre foi maravilloso, o problema é que non era coñecido. O sea, nós que temos un problema de promoción, non de vantaxes. Nós non temos nada que envidiarlle a moitas cidades que son referentes turísticos. Tamén aumentaron as pernoctacións. No mesmo período houbo máis de 1.300.000. No que vai de ano, os viaxeiros con destino a Lugo medraron un 3% respecto ao 2024. Aperitivos, mariscos, pratos e máis pratos, encías e comidas con sobremesas interminables, que ollo, non dicimos que sexa malo, pero son momentos que deixan moi bo sabor de boca e malas digestións se non temos cuidado. Segundo os especialistas, isto pódese evitar se eliximos ben o tipo de comida e controlamos a cantidade. As comidas copiosas, o exceso de grasas, de azucre e o alcohol dificultan o traballo do aparato digestivo. De todo, marisco, carne asada, de todo, e bacalao con coliflor. Comemos muchísimo por vicio. O resultado, pesadez, somnolencia e gases que se repiten durante días. No vale la pena, luego tienes dolor de cabeza, no duermes bien, no. Quedamos ca barriga chea. Coinciden os especialistas en que o principal problema nestas datas é a cantidade e o tipo de alimentos. Muy pesados, muy pesados. Gente que no estamos acostumbrados a cenar tanto y llega estos días y siempre se comen más en exceso. Con acidez, pero bien. Sí, pesada, sí. Sí, porque es mucha comida, sobre todo para lo que comes habitualmente. Un xesto sinxelo, como dar un paseo de 15 minutos despois de xantar, pode marcar a diferencia. As infusións tamén axudan a aliviar o malestar. Venir a caminar, a salir a hacer un poco de ejercicio y hacer la digestión. Caminar y pasear por la ciudad. É lo que hacemos nosotros. A clave está na moderación, racións máis pequenas, masticar despazo, alternar o alcohol con agua e elixir alimentos máis lixeiros, pequenos trucos que poden axudarnos a gozar do Nadal sen que a digestión pase factura. As empresas dedicadas a facer sustitucións nas granxas consolídanse en Galicia. Grazas a este servizo, os gandeiros poden dispor de tempo de descanso, por exemplo, en datas vacacionais como esta do Nadal. Venga, vaite metendo as vacas, Diego. Na empresa de Manuel encárganse de dar todos os servizos para que os gandeiros teñan días libres. O noso traballo é facer que os gandeiros poidan vivir mellor, ter días libres e ahora no Nadal disfrutar da familia. Estes días traballan nesta granxa de Cerceda que pertence a 6 socios. Entre eles reparten os labores para poder librar, pero hai veces que descansan todos e contratan os servizos da empresa de Manuel. Pois fechas señaladas, como, por exemplo, o 24 ou 25, o día de Nadal, o 31 é o día 1, día de Reyes, pero son fechas señaladas, 15 a 16 de agosto. Este tipo de negocios consolidas en Galicia. Os gandeiros botan mandeles para moitos labores.
Nos damos servicios desde horas hasta meses completos, é dicir, adaptámonos sempre á necesidade do gandeiro. Se é unha granxa que necesita un día puntual porque vai ir a unha festa ou unha boda, faiselle. Se é unha granxa que non necesita que lle veñamos a ordeñar, pero si que lle fagamos traballos pois de facer máis camas, sacar esterco, atender un robot, faise por horas. Pro ano 2026 anuncian novidades. A novedade que estamos facendo neste ano, ofrecendo para este ano 2026, que é facer uns bonos, tanto mensual, trimestral, semestral e anual, para que os gandeiros que xa sepan os días que van necesitar durante ese mes, eses días do ano, guardarlo xa canto antes e que así poden ter a garantía de que lle vamos ir. Queren darlles os gandeiros todas as facilidades e eles agradeceno. Moi ben, casi polo menos este é xa algo de vida. E hai xente que veña a traballar, porque senón non tiñas tempo, nin vacacións, nin tempo libre. Algo necesario e non só en Nadal. Pois foi todo, deixámoslo xa co telexornal e outras novas do día. Foi un placer acompañalos nestes días de Nadal no Galicia Noticias de luns a venres. Para a semana xa está de volta Raúl Quián. Que pasen boa tarde.